Pois nada, parroquia. Que resulta que estaba hoxe limpando a alacena de cousas bellas que quedaron do verano pasado e toda a pesca, e atopeime esta bolsa de pan sin corteza blanco. Observadia, porque isto sería hostia. Porque me alucina. ¿Qué merda levará? ¿Qué merda levará? Para que non esteña verde. Alucinade. Porque aquí ustedes. Esto 100% natural, ¿eh? Retovos a que collades un anaco de pan de verdade e o poñades 3 meses metido nunha bolsa. A ver que obtedes, pero seguro que non obtedes isto, ¿eh? Seguro que non obtedes isto. É de puta coña. Isto non é pan. Isto non é pan. Isto que vou a sacar agora da bolsa. Isto é pan. Iso non. Isto sí. Cando nunha dieta vos din pan, debería ser isto. Non isto.